A primeiros de mes arrancaba no Golfo de Vizcaya a costeira da Anchoa. A campaña, que se viña desenvolvendo en termos similares o pasado ano, viuse interrompida esta mesma semana, co paro das embarcacións ante o encarecemento dos carburantes e a folga no transporte. Nós agora, por exemplo, o ano pasado gastamos 40.000 euros en gasoil, pero este ano nos falta 100.000. E claro, estamos falando de 60.000, que me dá para meter un aparato que os aparatos non botan toda a vida. Además, tens que ir renovando, tens que renovar o motor, tens que meter un aparato. Estou poñendo eu o meu caso, pero é todo mundo igual. Un astillero tamén ten ali 15 ou 20 personas a traballar. Se os barcos non van ao astillero, que facemos? Se non se cambian motores, que facemos? Paramos a economía. A espera de decidir se retoman ou non a campaña o próximo luns ante a baixada dos prezos anunciada polo Goberno, son 100 de embarcacións da entidade as que permanecen amarradas sen xerar ningún ingreso. Nós da nosa asociación temos 48 barcos ali, en total, que somos que vamos a Anchoa. Bueno, pois agora esta semana estamos amarrados por culpa deste do paro, porque claro, tampouco non pode ser a mar, porque tiñenos que ir todo o mundo a paro a vez. Todo o mundo, porque isto perjudica a todo o mundo. O camionero se vai, e o home ten que ganar para vivir, o mariñeiro ten que ganar para vivir, o que non entendo é como estes políticos poden ser tan burros, por qué? Porque agora van baixalo o combustible, non lle queda outra, porque senón o pueblo comeos. Por que non o baixaron antes? É así que se está a actividade, porque estáse perdendo unha che de cartos. De igual modo, dende a Cerga reclaman a apertura de Sardiña para aquelas embarcacións pequenas que non puideron desplazarse ata o País Vasco. O que non é normal é que me estea aquí unha flota en Vigo, encambados en todos os sitios morrendo de fame, porque non temos xurelos, os xurelos quitáronse, que nunca se debeu de quitar tanto xurel, e agora está esta flota morrendo de fame e non se abre un caladero de sardiñas. Pero sempre lle boten a culpa a algo. Agora foi falar con Portugal. Portugal está de acordo que se abra, pois está de acordo, xa tiñen que estar aberto. Entendes? Porque, polo menos, que a xente ten que vivir. Se queda sin xente nos barcos, a xente por terra está pasando mal, e estamos chegando a aquilo solamente pola política.